Bueno, pois vamos disculpar en primeiro lugar a ausencia de Cristina Alcaldesa, que por circunstancias persoais non pode estar hoxe aquí, e tamén dos compañeiros que non están, porque, bueno, é verdade que vamos un horario distinto habitual. Vamos a dar comenzo á sesión extraordinaria convocada hoxe venres 7 de novembro de 2025 para as 13:30 horas do Pleno da Corporación do Concello de Allariz. En primeiro lugar, na orde do día, temos como primeiro punto a modificación das ordenanzas fiscais, a aprobación inicial que procede. Bueno, este punto xa foi debatido na comisión e explicábamos ali que son pequenas modificacións ao respecto das tasas do Servizo de Recollida, Transporte e Tratamento de Residuos Domésticos. Esta tasa, a modificación ven sobre todo na aclaración dunha serie de actividades industriais que inicialmente iban con averías. Despois, outro punto que tamén se modifica é unha aclaración, máis ben, porque iba en dous puntos distintos, facíamos unha referencia distinta, que era a cantidade de recibos que se van a emitir anualmente. A cantidade de recibos xa se emitiu o ano pasado un recibo, na Diputación tomarán a decisión de emitir 4 recibos e finalmente revirten a situación e poñen tamén un recibo anual, posto que senón a nivel de xestión se complica moito, a xente tampouco sabe se despois se lle toca pagar un recibo, se veñen dous, e despois a nivel da xestión de executiva pois tamén complicamos moito o tema. Despois, outro punto que se modifica é que, lóxicamente, como ano pasado, estiramos o plazo para presentar a posibilidade de solicitar o 15% de minoración da tasa en base á realización de compostaxe. Este ano eso iría a 31 de decembro para facilitar que os servizos administrativos podan ir a abril a facer o cobro efectivo, que se mantenga así todo no mes de abril, porque antes estaba en febreiro e o ano pasado cambiamos a abril. Este ano temos un custe por baixo do real para aqueles contedores que sobre todo algún comercio nos pudiera pedir para un uso individual. Non ten sentido favorecer eso, porque ao final, se necesitas un contenedor para ti solo, evidentemente, porque vas a producir muitísimo lixo, o normal é que te salga incluso máis caro que se botas nun contenedor comunitario. Entón, resolve esa situación incrementando. Por xa digo que ahora mismo, a día de hoxe, non temos absolutamente ningún caso de eso no propio Concello. E, en principio, esas serían as circunstancias que se van a variar este ano na tasa. Vai un estudio de costes que, como significaba outro día tamén, é na procura que nos di a Lei 7/2022 de que o servizo sexa equilibrado desde un punto de vista económico, porque así o di a legislación actualmente. Aplicamos xa as tasas que as minoracións que houve o ano pasado para ver os ingresos previstos para o ano que ven. Fixemos un recálculo co persoal e co recollida real do ano 2024 de Sogama, que é o maior custe que temos individualizado, lóxicamente, e sempre coa previsión de que academos os ítems que nos marca Sogama para que o pago sexa 92,5 €, non irnos aos 108,5 €, que eso xa nos descuadraría, evidentemente, totalmente ao cano que temos que pagar a Sogama. Entón, aí ainda nos quedaría un déficit do Concello, un déficit que soportaría o Concello de en torno a 20.000 €. Eu tamén trasladaba que agardo que ese déficit non sea deses 20.000 €, porque aí temos pendente desde o ano pasado uns ingresos por parte de Ecoembes, que se chega a materializarse o convenio entre a Xunta de Galiza e Ecoembes, ao cual nos temos que adscribir obligatoriamente os concellos, non temos outro remedio, suporía un incremento do 10% dos pagos do 2024 e dos do 2025, con carácter retroactivo. E iso sería en torno a 10.000 €, máis ou menos, o agardado. Entón, xa estaríamos aí nunhas cifras casi de equilibrio económico-financiero. É verdade que ao final este é un servizo que é difícil plantexar un ano vista, posto que hai parámetros como pode ser, por exemplo, o consumo de combustibles, que
quen sabe o ano que ven como vai ser, quen sabe, por exemplo, averías. O ano pasado tuvemos que afrontar unha avería de 12.000 euros nun só vehículo, claro, bueno, pois eso simplemente unha avería xa che move totalmente os números, non? Xa che desequilibra os números. En principio sí que non está previsto para o ano que ven que Sogama incremente os prezos, senón que traballaríamos cos do ano pasado, pero bueno, xa digo que é bastante complexo poder acertar exactamente, pero bueno, con os criterios de equilibrio respecto do ano anterior, esta é a proposta que traemos este ano para a súa aprobación. Se por parte dos grupos existe alguna consideración. Sí. Vamos a ver, para facer unha estimación dos custes que van a ser necesarios para facer frente aos gastos necesarios, para determinar, digamos, as tarifas que habrá que aplicar en cada un dos casos, hai que partir primeiro dunhos datos que sean fiables. Entón, analizando a proposta do servizo, hai datos que son contradictorios, hai datos que faltan, hai datos erróneos. En resumen, hai unha falta de rigor notable. Vou comentar uns cuantos. Entón, eu creo que sería necesario revisar os cálculos que se fixeron, porque son totalmente contradictorios algúns datos con outros. Ainda que non incide de forma decisiva despois, para empezar, unha análise da situación, fálase por un lado de que hai 532 colectores de rechazo, e, sin embargo, a continuación, na seguinte liña, dícese que hai 120 en a vila e 201 os núcleos, é dicir, 321. Entón, qual é o dato correcto? 532 ou 321? Algo parecido pasa cos envases, que son 102 en a vila e 109 en os povos, é dicir, 211. Xusto a continuación dice que son 380. Qual é o dato que vale? Entón, temos aí, só en 3 líneas, datos contradictorios e non sabemos qual é o dato correcto. Isto non influe excesivamente despois, pero sí hai datos que influen. Na seguinte página, que fala da evolución do coste de Sogama, para poder facer un análise un poquinho detallado, saber do que estamos falando, necesitamos saber as toneladas de lixo que hai. E aquí non aparece ese dato. É dicir, sería necesario, porque aquí aparece ano 2023, custe por tonelada, importe, e despois de diferenza no seu caso. E así para 2023, 2024, 2025 e o previsto para 2026. Home, é fundamental indicar cuáles son as toneladas. Entón, no 2023 fixemos un cálculo, entón, sabendo o custe que eran 56,1 euros tonelada e o importe que eran 107.000 euros, pois dá que son en 2023 1.921,32 toneladas. Bueno, un detalle formal, que ao elaborar o cadro deixar máis amplitude a cada unha das columnas, porque ao principio para detectar que, por exemplo, na primeira fila, en 2023, se importe 107.785,7 e debaixo pon 9 euros, ao principio dicimos, e estes 9 euros que quere dicir? Bueno, pues son as centésimas de euro da cantidade total, é dicir, bueno, abrir un poquinho o espazo para que as cantidades entren e que se vexa máis claramente, porque ao principio non sabíamos de onde salía ese 9, ou 7, un 8, despois as cantidades que hai máis abaixo. Bueno, volvendo de antes. Calculando, bueno, podemos, en o caso de 2023, podemos saber o número de toneladas, pero en 2024 xa non é posible saber o número de toneladas, porque hai dos prezos. Hai un prezo que son a 66 euros e hai outro prezo que son 88,05 euros tonelada. Sabemos a cantidade total. Se o precio fora uniforme en todo o ano, poderíamos saber o número de toneladas. Como non é, pois non é factible saber o número de toneladas que se pagaron a 66 euros e o número de toneladas que se pagaron a 88 euros. Facendo unha simulación de que o número de toneladas foran
as mismas en o primeiro semestre e en o segundo semestre, daríanos para o ano 2024 en torno a 1972 toneladas, pero pode haber algo de erro porque, claro, non son os mesmos prezos no primeiro semestre e no segundo semestre. E vamos ao 2025, facendo a mesma conta, aquí, bueno, hai dúas filas, entón falase de 108 e de 92,5 de precios. Entón non sabemos en cada fila que prezo se aplica, e non sabemos a cantidad. Bueno, facendo contas, chegamos á conclusión de que en a terceira fila, que corresponde ao ano 2025, e 662.000 euros, dividindo por 92,5 euros tonelada, danos que son 1.754,51 toneladas. É dicir, menos que no ano 2023 e menos que no ano 2024. Entón, aparentemente, hai unha evolución a menos en o 2025. En a seguinte fila, facendo a mesma conta, para 189.487, entre 108, porque non se sabe, pero, bueno, facendo, dá exactamente a mesma cantidad, 1.754,51 euros tonelada, o cual quere dicir que estamos no certo e que a primeira fila calcúlase con 92,5 e a segunda fila calcúlase con 108. Pero, despois, chegamos, outra vez, datos de 2025, e para o primeiro semestre, só para o primeiro semestre, temos 1.345 toneladas, cando nas dúas filas anteriores dábanos 1.754 toneladas. Entón, hai aí unha distorsión tremenda. É dicir, aí, volvendo, para calcular estas 1.345,09 toneladas, evidentemente, tuvemos que facer a conta, dividir 124.000 euros por 92,5 e danos 1.345,09 toneladas para un semestre. Sin embargo, para toda a totalidade do ano, non vai máis ou menos o doble, vai como 2/3 máis, a 2.249,98 toneladas. Total, de todas formas, é que son datos incompatibles todos. Temos datos para 2025 que falan de 1.754 toneladas. Datos para o primeiro semestre de 2025, 1.345 toneladas. Datos para todo o ano, 2.249 toneladas, que son as que se lle aplican despois a 2026. Bueno, entón, hai que facelo con máis rigor. Vale. Porque é que senón as contas poden salir cualquier cousa. Seguimos. Xa na página 4, isto xa é un comentario relacionado un pouco co que comentaba antes o portavoz do grupo de goberno. Arranxo e mantemento de camións. A nós parecenos excesivo 35.000 euros, parecenos excesivo dedicar 35.000 euros a arranxo de camións. Se hai que gastar 35.000 euros en arranxo de camións, habrá que buscar unha alternativa, comprar un camión novo, cambiar camións, entón establecer unha previsión. Pero 35.000 euros ao ano non se poden gastar. Vale. En gasoil, 19.477 euros, tamén nos parece unha cantidad elevada, bueno, eso vostedes sabrán. Pero, despois, temos aí unha cantidad. Este cadro corresponde a resultados dos 3 primeiros trimestres de 2024. Dos 3 primeiros trimestres de 2024, vale? Entonces, se temos datos, non deixa de ser raro que os seguros de vehículos sean 3.000 euros exactos. É dicir, se temos datos, ponemos os datos exactos, e non 3.000 euros. Outra cosa sea unha previsión, pero aquí estamos falando de datos que temos. Sensibilización, monitores composteiros. Se temos datos dos 3 primeiros trimestres, teremos que por a cantidad exacta, e non 12.000 euros redondos. Bueno, hai unha falta de rigor notable, digamos, en as contas que se nos dan. Despois, a extrapolación. Suma total mantemento de suministro ata setembro, 102.000 euros. Despois, engadindo o último trimestre, vai a 123.000. Bueno, facendo unha proporción sería máis, pero bueno, non sabemos porque, claro, pásase automáticamente 102.000, que pásase dunha somatoria de unha serie de cantidades, pero despois pásase a 123.000, non sabemos como, e chegase a esa cantidad de 123.000.
Seguinte cadro. O seguinte cadro, bueno, este xa é desconcertante. O seguinte cadro ten unha cabecera que pon á esquerda facturación e previsión Sogama 2024. No centro, previsión 2025 para 92,5 euros tonelada. E á dereita, previsión 2026. Pois non é así. É dicir, as filas que hai debaixo non se corresponden con esa cabecera. Empezando as columnas 1, 2, 3, 4, 5 e 6 non son do ano 2025, realmente corresponden ao ano 2024. Eses datos son do ano 2024, non son do ano 2025. Entonces, hai unha columna que corresponde á previsión. Entonces, esa previsión son datos do 2024 do que pensaban ter, e despois pon real. Entonces, os 6 primeiros meses coinciden e os últimos 6 meses xa non coinciden e hai unha pequena diferencia. Pero o incremento que hai do real a previsión, ao que temos de previsión, é pequena. Iso quere dicir que xa temos datos do ano 2024, cando no cadro anterior só tiñamos datos do ano dos 3 primeiros trimestres de 2024, e aquí hai datos de todo o ano reais. Entón, aquí, utilizar datos reais de 2024 non só dos 3 primeiros trimestres. Despois, os datos da esquerda si son datos de 2025 que se fan unhas contas con 108 euros e con 92,5 euros. E, digamos, as previsións que hai aí, como xa se calculara antes, son exactamente 1.754,21 euros. Non sabemos cada fila a que corresponde. Como son 12 filas, pois chegamos á conclusión de que son meses. Entón será xaneiro, febreiro, marzo, bueno, chegamos a esa conclusión. Pero aquí falase de 1.754,21 toneladas para 2025, que son, ao final, os que se toman como referente para calcular o 2026. Entón, pasamos a 2026 e, entón, temos, sin embargo, xa temos datos reais de a ver, isto eran datos estimados. En o 2020, como no 2025 temos datos dos 6 primeiros meses de 2025, pois entón son os que se trasladan como proyección a 2026. Pero volvemos ao de antes. Temos contas para 3 trimestres de 2024, estamos facendo proxeccións para o ano 2024 cando temos datos xa dos 6 primeiros meses de 2025. Pois facer as contas xa con 2025, con datos reais de 2025, en base aos datos que temos dos 6 primeiros meses. Bueno, a verdade que é desconcertante. Facendo unha extrapolación de todas formas, facendo unha extrapolación dos datos que temos de 2025 na mesma proporción que os datos previstos para 2025, que nos daban 1.754,21, facendo a mesma proporción do segundo semestre respecto do primeiro, daríanos 1.791,25 toneladas aquí abaixo. É o que nos daría para o 2025, con esta mesma proporción. Despois non se vai a utilizar esta cantidad, vai ser outra cantidad totalmente distinta. Difícil. Entón, aquí, ao final, chegamos xa na seguinte columna, gastos, unha serie de gastos, suman totalmente, bueno, volven a ser os mesmos da penúltima que falamos, e danos 123.000 euros de previsión total, que, como dicía antes, se temos datos xa hasta os 6 primeiros meses de 2025, por que non utilizar xa todos os datos para 2024 e saber os datos reais e non facer previsións como se fan previsións antes? Pois facelo xa con datos reais. E despois, custes de Sogama, 162.000, que, bueno, que é difícil saber de onde salen. Entonces, a ver, volvendo aquí,
que a proxección que temos para o ano 2025 daríanos 1.791,25 toneladas. Sin embargo, os cálculos están feitos con outra cantidad que é difícil porque cada cadro é distinto. Resumindo, despois as cantidades que fan como estimadas para a cantidad chega a 208.000 euros, que é a columna da dereita, e eses 208.000 euros non se corresponden cos 1.791,25 toneladas, non guardan en relación ninguna. É dicir, se se fan as contas a base de toneladas, por iso dicía que son fundamentales meter os datos de toneladas, porque entón sabemos do que estamos falando, multiplícase por o precio estimado e podemos obter a cantidad. Pero na penúltima columna, ao final non aparece a cantidad total do ano prevista, e, sin embargo, aparece unha previsión en gasto en euros que é aleatoria de todo. E esa aleatoria son 208.123 euros que non sabemos de onde salen, porque non sabemos as toneladas, nin a previsión de toneladas, nin como se chega a previsión de toneladas. A fiabilidade de todas as previsións, deixa bastante que desear, ou moito. Entón, eu pediría que todas estas contas que se fagan con máis rigor, que se den todos os datos, que se introduza o dato de toneladas, e os datos que dispoñemos xa ahora, que dispoñemos datos xa de 6 meses de 2025, que se inclúan xa en todas as contas, e non facer previsións para os 3 primeiros trimestres de 2024, sin embargo, previsións cando hai datos para 6 meses xa de 2025. E a partir de aí podese facer unha proporción. Xa despois temos o gasto do persoal e todas as previsións que prevén un incremento respecto do gasto do persoal do 2% respecto ao 2025, que pode ser razoable. Sin embargo, nos outros gastos, sobre a cantidad que sale, fan un incremento do 16%, que non se sabe moi ben por que aplican un incremento do 16% e non do 2%. Un último detalle en canto a datos, chámanos a atención que entre os custos dos traballadores que se inclúa unha partida que se chama absentismo, que son 29.000 euros. Págase dúas veces, é dicir, cando se paga a un traballador, págaselle, cando está traballando, págaselle por estar ausente. É que no soldo do traballador enténdese que xa vai incluído todo, incluído os seus días de ausencia. En todo caso, pues explícanos ese punto despois. Vale. Criterios de reparto. Unhas suxerencias que creo que poden ser útiles. Hai unhas previsións tomando como punto de partida o de vivendas urbanas. Hai un importe con unha bonificación e a partir de aí establecese unha serie de criterios para establecer o que se debe cobrar a diferentes tipos de establecementos. Hai dous tipos de establecementos que non son proporcionales, digamos, desde o noso punto de vista non son correctos. A ordenanza fiscal que se prevé indica que os inmobles con recollida en contedores colectivos, a cota para os locais comerciais ou vivenda, farase atendendo á capacidade estimada de produción de residuos comerciais e a súa repercusión nos custos de servizo. Correcto. Iso tense que corresponder despois en a proposta que se fai aquí. Oficinas, despachos, servicios profesionais. Menos de 100 metros cuadrados, 95 euros. Se conocen o que pode xerar de residuos, oficinas, despachos, servicios profesionais, pode dicir que non xenera nin o 10% dunha vivenda. Non xenera nin o 10% dunha vivenda. Entón, debese ter en conta.
É dicir, non se pode... Os criterios son os custos que ocasionan, non a capacidade económica que xenera, senón os custos a que dá lugar. Entón, as tarifas deben ser en esa proporción. Eso podo asegurar que non chega ao 10%. Entón, debese ter en conta. E despois, hai un segundo grupo de establecementos que son os de aloxamento. Os establecementos de aloxamento non son os mesmos que os de restauración. Os de restauración, efectivamente, xeneran uns custos porque xeneran moitos residuos. Un exemplo fácil. Unha vivenda turística xenera como máximo os residuos dunha vivenda normal. Non xenera máis. En todo caso, xenera menos. Xenera os custos, o sea, dá lugar aos residuos orgánicos, pero poucos máis residuos xenera. Os aloxamentos que son puramente aloxamento, que non teñen restauración, eses proporcionalmente ainda xeneran menos residuos. Entón, debes establecer uns criterios que sean que den cumprimento ao que di a ordenanza. A ordenanza dice que será a capacidade estimada de produción de residuos comerciais, e isto non se corresponde. Mais, dentro dos establecementos de aloxamento, aí habría que diferenciar establecementos de aloxamento, a parte de aloxamento e a parte de restauración, porque a parte de aloxamento dá lugar a menos residuos que a parte de restauración. Entón, non se pode, digamos, toda a superficie aplicar o mesmo criterio. É dicir, hai unha parte de aloxamento que xenera moito menos residuos e unha parte de restauración que xenera proporcionalmente moito máis residuos. Entón, eses dous grupos, oficinas, despachos e servicios profesionais, debese revisar, porque non guardan ninguna relación co real, e tamén se deben revisar os establecementos de aloxamento, pero para dar cumprimento ao que di a propia ordenanza. Entón, creemos que se debería revisar para facer unha estimación real, partindo dunhos datos, aproveitar todos os datos que temos, facelos fiables e fidedignos, e a partir de aí chegar a unha conclusión dos custos reais. E despois, facer unha aplicación, unha ordenanza que se axuste tamén á realidade. Por parte do Grupo Socialista. Sí. Temos, bo día a todos, unha proposta e unha pregunta. A proposta sería enviar un correo electrónico ás asociacións veciñais pedíndolle colaboración para trasladar aos veciños toda a información que está dando nos puntos de información aquí na vila, en determinadas parroquias, ou se non é só aquí, pero que se chegara de primeira man, digamos, a eles, non? Tamén conciencialos de que isto ven derivado dunha directiva marco europea correspondente, dado que nin podemos negar a evidencia científica nin deixar de acatar a legislación europea. Entón, un pouco darlles a saber como se fai unha boa compostaxe, que iso ten que ser incentivado, vai ser incentivado coa rebaixa no recibo, e que vai exactamente en cada contedor exactamente. Porque non toda a veciñanza se achega aos puntos de información, nin é doado para os responsáveis chegar directamente a todos os núcleos. Sería un xeito de sensibilizar de primeira man a todas as persoas do noso concello. Por outra parte, unha pregunta, se me permiten, queríamos saber se está previsto ter en consideración algún tipo de excepción ou bonificación dirixida a colectivos vulneráveis. Vale, pois moitas grazas. Respecto desta última cuestión que nos plantexa desde o Grupo Socialista, non está... A ver, aquí sempre se aplica un criterio que en caso de algunha excepcionalidade por un tema de criterio de vulnerabilidade, desde Servicios Sociais se fai un informe e xa se aplica ese criterio, tanto para isto como para o Servicio de Auga e Saneamento. Despois, o tema de proposta de asociación, por suposto, non convinte, todo o contrario. É verdade que a Llariz ten feito un esforzo ao longo destes últimos anos e somos o concello con maior dotación de composteiros de toda a provincia e de toda Galiza, me atrevería a decir, por habitante. Vamos, ahora mismo, con un aporte que se acaba de facer este ano de 100 composteiros
a través dunha axuda Next Generation tramitada a través da Xunta de Galiza, vamos a chegar a esos 650, este ano en concreto 100, e nos van a quedar algúns pendentes que xa fixemos unha solicitude para que nos hagan unha nova aportación, non? Despois, no tema que nos trasladaba, bueno, pois eu a verdade é que me comprometo a sentarme co voceiro do Partido Popular, temos as táboas feitas con todos o que pasa que, bueno, ao encollelas, pois pasaría isto, a ver, vou aclararme. No tema, por exemplo, da previsión 2025 xa non é unha previsión, esos 156.000 euros é o pago final, o sea, eso xa é o importe final que se pagou, e, lóxicamente, eses datos sí que os temos. No resto, é certo que, bueno, pois tamén vostedes pouco executivos, se queren, pero tomei os datos anteriores. O sea, é dicir, no 2024, mantuve no 2025 os datos que tiñamos de 2024 de gasto en facturas, gasoil, etc. Non tomei datos reales. Xa dicía tamén que é moi complexo establecer eses datos a priorísticamente, non? E incluso as toneladas de lixo, podo dicir que máis ou menos vamos nas mesmas toneladas que o ano pasado a estas alturas de ano, non? A estas alturas non, no mes de setembro, que é o último que temos executado. Por outra banda, é certo, bueno, o ano pasado, recórdense que vostedes votaron a favor, estánse facendo un pouco unha emenda a totalidade, e a Diputación, porque lles quero trasladar que o tema da aplicación do rango por superficies e por distintos epígrafes que se fai é tomado da Diputación. Nós non temos medios, evidentemente, para conseguir facer unha aplicación por epígrafes aos distintos establecementos, e o que fixemos foi un estudio moito máis profundo e severo que fixo a Diputación Provincial de Ourense ao respecto destos, con datos tomados a nivel estatal, pois aplicouse aquí. Digo a hora de parametrizar a iba cada quen. Se a vostedes lles parece que un centro, non sei, unha oficina pague, sexa moito pagar 95 euros ao ano, non é ese o problema, é que hai que dar cumprimento á ordenanza. Entón, os recibos deben ser proporcionales, digamos, aos residuos que se xeneran. Iso que di a ordenanza. Vale, sí, de acordo, pero bueno, non se cumple. Estou tratando de trasladar que isto é, incluso na Diputación Provincial, lóxicamente, teñen máis medios técnicos que a nós, eso é evidente, e asegurolle que ninguna oficina privada, aínda que non vote nada, paga menos que un eu teño, bueno, aprobámoslo na semana pasada, o venres da semana pasada aprobámoslo con ese criterio, aprobamos as ordenanzas con ese mismo criterio. Entón, é complexo que eu saque uns criterios distintos aos que a propia Diputación Provincial, con todos os medios técnicos, posee, non? Porque, bueno, eles teñen algún que outro ventaxa a nivel técnico. No outro, xa digo, esta táboa terá cumprir a explicación a través dunha, bueno, con todos os parámetros, por meses, e, lóxicamente, todas as aportacións que hai aí, e xa digo que a estimación que fixemos foi cos 92,5 euros tonelada, porque senón se nos iría moito máis, non? E, en calquera caso, que se non aprobamos a ordenanza agora, non temos un mes de publicación, e xa digo que neste caso a ordenanza é favorable aos contribuintes, non? Porque o que se fai en ningún caso é subir a taxa prevista, senón o contrario, regular algunhas cousas. Por certo, unha cousa que sí que me esquecín e que é importante é que o que sí que aparece claramente reflexado, que tamén se fixo así na Diputación, é que somente poderá ser minorada a taxa en un propietario de unha residencia en Allariz. Me refiero a que sí que poderá un non empadronado minorar, pero non unha persoa que teña 5 vivendas non ten sentido que poda decir que composta nas 5 vivendas, porque eso todos entendemos que é absolutamente imposible, non? Entón, eso é algo que tamén vai na ordenanza e que tamén se fixo así na Diputación. Xa digo, nos, bueno, vamos a votar favorablemente, e respecto aos datos que vostede me dice, claro que lles pasarei, desgraciadamente os datos de consumo de gasol son así, o gallá non foran, pero claro, pense vostede que estamos a mover 4 vehículos a diario. O sea, estamos falando de un camión que basicamente recolle contenedor amarelo, pero que incluso parte do ano se dedica tamén a contenedor verde, porque temos que doblar. Estamos falando de un camión grande que colle contenedor verde,
incluso os sábados, porque facemos recollida os sábados tamén, e un camión pequeno que está tamén adicado á recollida en lugares como casco histórico, como núcleos onde non accede o camión grande. E despois, aparte deso, temos outro camión para facer todo o tema de recollida selectiva de grandes productores. O gallá non consumíramos eso e nas averías 2/4 do mismo. Con todos os vehículos poderíamos ter uns vehículos máis modernos, seguramente. Estes vehículos teñen bastantes anos, excepto a que decía a última. Habría que estudialo, pero así todo, tamén yo digo polos datos que teño da Diputación, porque teño acceso a eles, lóxicamente, nos estudios, os datos de averías en camións de lixo son moi grandes, porque son os camións que sufren moito, porque andan arrancando, parando, e incluso lles podo decir que, curiosamente, os vehículos máis modernos non teñen unhas averías tan costosas no cómputo anual, pero sí que teñen moita frecuencia de averías, porque eses vehículos que temos nós teñen unha ventaxa, e é que todavía moi mecánico, todo o aparataxe que levan é mecánico. Os vehículos que veñen agora mesmo son moito máis electrónicos, e iso levase mal cos propios efluentes que salen dos líquidos, os gases, a corrosión que produce, iso acabase comendo incluso os sistemas estes automatizados que levan. Entón, eu non teño ningún inconveniente en darlle todas as explicacións que sexan oportunas, trasladarellas a vostede personalmente a proposta que se trasladou a Secretaría, incluso todo o estudio que está feito. Xa digo que sí, que comentei no outro día tamén na comisión, me parece recordar, que usara como a modificación era mínima, usara os datos que tiñamos previos, agasen aqueles como era o tema das toneladas de Sogama, pero bueno, os datos son eses e o gallá fora menos. Por certo, en envases e en contedores verdes, que era o primeiro tema que nos trasladaba, temos algún máis a día de hoxe colocado, incluso eran 532 e 380, efectivamente, e a día de hoxe eses eran os do 2020, os que tiñamos en 2024, para que a setembro de 2024. Non computei incluso os que se instalaron este ano, que lles podo decir, non sei se fixaron que instalamos algún contedor a maiores de 1.200 litros, que eses foron a maiores. Os grandes estes que hai dentro da contabilización verde, da de rechazo, hai uns que son de 800 e outros de 1.200. Bueno, pois en algún núcleo instalamos un de 1.200 para non ter que instalar un segundo contedor e non ter que facer unha recollida máis recurrente, e despois en algún punto concreto de Allariz, onde existe moita entrega de lixo, por exemplo, subindo cara ao convento desde o casco histórico, aí instalamos tamén estes contedores grandes, porque hai moito lixo que a xente deposita aí, lógicamente de casco, levan aí. Entón, para non ter que poñer unha batería inmensa de contedores, o que fixemos foi instalar contedores máis grandes. E despois en Amarelos, pois ainda estuvemos esta mesma semana instalando algún máis, porque a non existencia do convenio este de Coembes que falaba antes impediu que a Consellería este ano nos dera fondos, que eses fondos en principio parten de Coembes, pero van a través da Consellería e finalmente se entregan aos concellos, tanto para o contenedor azul de papel cartón, que saben que nos fai a recollida a Diputación, como para o de envases, o amarelo, que facemos a recollida directamente nós. Entón, aí, como levábamos todo o ano e nós, nese sentido, temos que decir que os nosos datos son os millores do país, tanto en envases como en vidro. Conseguimos que Ecoembes nos asinaron un convenio fai escasamente un mes, que nos facilitou a entrega de 16 contedores amarelos e un de papel cartón. O de papel cartón ainda non está instalado, os outros, os de envases, sí que os fomos xa trasladando, co cual ainda hai algún punto máis que estes son datos un pouco... Pero claro, é algo dinámico, porque é totalmente dinámico. Eu, xa digo, comprometo-me a pasarlle esas cifras sin problema ningún, e, creo que é que basicamente é a mesma proposta do ano 2024 para 2025, porque en realidade os datos que trasladaba, xa digo que son os cambios que se propoñen son absolutamente menores no que o conxunto da ordenanza. Un segundo, un comentario, paso a voz ao meu compañero. Os 208.123 euros de previsión para 2026 ese correspóndense a 2.249,98 toneladas, que non aparece en ningún lado, pero hai que facer a conta.
Entón, ese sí que é unha cantidad máis alta que a que acaba de dicir, de que era moi parecido ao ano 2024. O ano 2024 a cantidad exacta non a podo saber porque hai dous precios, entón non a podo saber, pero aproximadamente anda en torno a 1972 toneladas, non diferirá moito desa cantidad. Entón, bueno, hai certa diferencia entre o ano 2024 e a previsión para o remate de 2025, que é o que se aplica despois a 2026. Si, aí, bueno, sabe que despois o dato que tomamos son os 192.292, que é o incremento que se espera sobre eses 156.000. Non sei se... Sí, aparte do que dixo aquí José Daniel, é unha experiencia, en fin, acaba de dicir vostede que somos os que máis cumplimos no país, se refira a Galicia, non? Sí, sí. Vale, entón digo eu, non sería doado que xa que nos portamos tamén os veciños de allí, reciclamos tanto, pois que digamos que todo isto fora repercutir en beneficio de todos os veciños, darlle ese, é dicir, que nadie se teña que anotar nunha lista de que para poder reciclar, sino que todos, que consideramos que todos están facendo ben, que todos diminuiremos a tasa de lixo, xa automáticamente, depois a partir de aí o que non nos faga ben, pois habrá que empezar a corregir e demais. Vale, eso por un lado. Segundo, bueno, ayer había publicado unha noticia, este señor creo que non é sospeitoso, era o señor Fernández Lores, en Pontevedra, vale, decía o seguinte, que non vai a subir nin a tasa ni no 25 ni no 26. Ese tasazo non lo vai a aplicar, por lo cual os seus veciños van a ser moi beneficiados, es decir, van a forrar 2 anos desa tasa. Ven ayer no periódico publicado e dice que vais que esquivar o tasazo e que non subirá a tasa ni el 25 ni el 26 de la basura. Pero despois dice que subraya que el gobierno local de Orleán comparte la filosofía de los residuos, dice, pero que a día de hoy no tenemos información suficiente para aplicar unha nova tasa. Cando teñamos información suficiente para aplicar unha nova tasa, estou seguro de que a maioría dos usuarios vai baixar o recibo. Eso dice o señor Fernández Lores, ¿no? Que é o alcalde de Pontevedra. Entonces, bueno, é un pouquiño decir, si no Concello de Allariz a maioría dos veciños nos estamos comportando ben, estamos reciclando, estamos non xerando todos esos residuos e facemos que se o Concello de Allariz o que realmente destaque por estas cosas, en vez de perjudicar e encima incrementar o precio da basura, porque non lle facemos a todos unha bonificación. Vale. Punto 1, deixelle falar a vostede neste turno. Normalmente hai un voceiro por turno, como ben sabe, non é o máis habitual, pero bueno, non hai problema ningún, vale? Despois, a ver, eu os vindis ao sol, fagos cando fai sol, cando chove, procuro guardar a roupa. A que me refiro con isto? Claro, de que, miren, nós temos unha tasa de lixo que pode, non sei se vostedes teñen algún contacto con Ourense Capital. Están nos 120 e pico euros agora mesmo, van a subir un 40% este ano. Quen me dera a min ter a concentración de habitantes que ten Ourense para facer a recollida de lixo, porque sería máis barato seguramente, lóxicamente, non? Pois, oiga, aí en Ourense, mire vostede o que está. Por certo, que non haxa confusión, non vamos a subir o lixo, o que vamos a facer é algúns reducir, incluso, algúns. Os que se anoten. Contados casos, Os que se anoten. No, claro, a ver, eso é así en todos lados, o sea, lógicamente a bonificación é para aquela xente que diga que vai cumplir. Non podemos nos ir casa por casa e preguntarles van a cumplir. Pero no, que me refiro a que estas tasas son as que aprobaron vostedes o ano pasado. O sea, non é que nos estemos inventando unhas tasas este ano para subir, porque parece que aquí vamos a subir algo. Non, mire, estas son as tasas de 2025 que aprobaron vostedes. Porque se non é que non nos aclaramos, claro, é que, home, chega un punto en que creo que, xa digo, os vendis ao sol cando non chove, porque cando chove son máis complicados de xestionar. A partir de aí, evidentemente, claro que sí, que somos os que mellor reciclamos, dice todo o mundo, non o dice o Bloque Nacionalista Galego, nin este que lles fala. Cando vou por aí adiante, nos chaman a casi todos os foros deste tipo, porque algo debimos de facer, non sei se ben ou mal, pero algo debimos de facer. A partir de aí, o que me gustaría tamén sinalar é que non é máis barato facelo ben.
Aclarémonos, o sea, porque tamén vostede dice, como facemos ben, non sai máis barato. Ninguén dixo que sairá máis barato. O gallá, o sea, se a Xunta nos dixera como son vostedes os millores de Galicia e nos entregan menos toneladas por habitante que outro, en vez de coberlas a 92, as vamos a cobrar a 60. Oiga, perfecto, mañá mesmo, aplicamos. Pero o problema é que a Xunta, que é quen nos cobre o canon de Sogama, que foi o que subiu exponencialmente nos 2 últimos anos, quen gobernaba a Xunta de Galicia? O Partido Popular, me parece. Vale. Bueno, pois entonces, como eles nos subiron, non sei, creo que a eles tamén foron obligados por unha normativa europea. Sí, pero por unha normativa europea que o que di é que non se debe nin incinerar, nin soterrar. E o problema é que aquí, o 80%, máis do 80% que chega a Sogama, incinerase e soterrase. Ese é o problema de fondo, saben? O sea, o modelo de que se dotou este país gobernado por quen goberna. Non o puxen eu, ao contrario. Eu presido unha asociación a nivel Estado español que máis ben defende o contrario. A compostaxe in situ. Entonces, claro, a ver se nos centramos. Porque ao final, poñer persoal a facer a recollida porta a porta todos os días en grandes productores ten un coste. E ese coste temos que soportalo o Concello de Allariz. E, polo tanto, os nosos veciños e veciñas. Ter composteiros comunitarios ten un coste, hai que ir a facer o mantemento. Senón, teríamos, en vez de composteiros comunitarios, teríamos un desastre. Que o que pasou na provincia de Pontevedra cando deixaron de aplicar o programa que tiñan de compostaxe. Moitos desmantelarnos porque aquilo empezou a dar moitísimos problemas. Aquí, por sorte, non temos problemas, pero non é por sorte, é porque se falla o mantemento. E iso ten un coste. Iso temos que telo claro. E facer todo isto, o servizo que se fai, ten un coste. E o que estamos aquí a falar é de pagar eses costes. Non máis, pero pagar eses costes. E eu, se vostedes consiguen vir aquí a xestionalo en menos da proposta que se fai, oiga, mañá mesmo, porque seguramente que eu estou facendo mal, porque además isto como me compete a min, non teño ningún problema en falar delo. E de mil amores, vamos, o sea, eu o que quero é, efectivamente, ter un bon servicio, porque considero que sí que temos que ter un bon servicio, e ao precio máis competitivo posible. A partir de aí, se hai alguén que o faga mellor, mañá. Vale, nada máis. Moitas grazas. Vamos a proceder a facer a votación, se os parece ben. Votos a favor da proposta presentada? Votos en contra? Abstencións? Apróbase cos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e cos votos en contra, a abstención do Partido Popular. Pasamos ao seguinte punto. Modificacións orzamentarias, aprobación inicial si procede. Bueno, pois aquí temos dúas modificacións orzamentarias que se propoñen, como indicaba tamén na comisión o outro día, tuvemos que facer unha proposta de dúas pequenas modificacións chegadas a esta altura do ano por distintos factores. Un deles é que temos tido unha serie de achegas por parte de outras administracións a través da solicitud de subvenciones e iso ten motivado que se teñan tido que mover partidas e bueno, eso sobre todo no primeiro apartado de suplemento de aplicación de gastos vamos a ver. Temos aí un programa de camiños rurais con un crédito inicial de 107.000 euros e que finalmente precisa 50.000 euros máis de aplicación. Temos outro que é infraestructura de servizos municipais de 50.000 euros e que tamén precisa un suplemento de crédito de 112.000 euros para acadar os 162.000 euros. Xa digo que isto en algunhas ocasións é motivado porque nos fixeron achegas desde outras administracións, pero nós temos que facer unha aportación de parte dese crédito, non? E de onde detraemos estes fondos para poder facer neutro esta movilización orzamentaria? Pois de melloras de instalacións deportivas, que tiñamos unha dotación inicial de 100.000 euros, que facemos unha anulación de 62.000. Por que? Porque neste caso eran dous expedientes que íbamos a acometer directamente desde o Concello de mellora de infraestructuras deportivas e que finalmente conseguimos fondos de outras administracións e, polo tanto, nos permite facer esa minoración de fondos. Hai así todo que manter unha parte da partida orzamentaria de 28.000
euros, porque hai unha parte que sí que asumimos. Non, saben vostedes que na maior parte dos casos isto sempre vai a un 60, 70, 80% e casi nunca entra o IBE, co cual tens que manter así todo fondos ainda que reciba a subvención. E despois, do fondo de contingencia, tiñamos 120.000 euros para calquera circunstancia que pudera xurdir, e aí, neste caso, facemos unha baixa de 100.000 euros e mantemos uns créditos finais de 20.000. Co cual, como decía anteriormente, os créditos final para os programas 1532 e 459 serían eses 319.000 euros e, sin embargo, a minoración no 4591 e no 9201 pasaría a 58.000. E despois tamén facemos outra modificación, outra proposta de modificación nos créditos extraordinarios, que serían para o programa 1532 e o 912, un incremento de fondos. Un deles é para a adquisición de terreos, 8.000 euros, e outro é para asignación e funcionamento de grupos políticos. Trasladaba outro día que isto é por unha modificación legal que houve ao longo deste ano. Esos cartos estaban metidos en outra partida orzamentaria, pero finalmente a normativa nos obliga a crear unha partida específica con este concepto, asignación e funcionamento de grupos políticos, e é o que se fai. Por eso tamén terán notado que non temos feito o pago, porque hasta que se fixera a modificación non tiñamos onde consignar eses pagos. Neste caso, eses fondos que aparecen aí de 27.000 euros, de onde os detraemos? Pois, por un lado, do fondo de contingencia, que quedaría con 12.000 euros nada máis de crédito final para cualquier circunstancia. Agora xa estamos a final de ano, esperemos que non sexa necesario tirar deles, pero ainda quedaría unha pequena dotación. Entón, aí minoramos 8.000 euros e despois quedaríanos tamén, claro, na partida que antes tiñamos na 9121, 233, para outras indemnizacións, asistencias a grupos, que tiñamos inicialmente 40.000 euros, detraemos estes 19.000 euros, quedarían 21.000 finalmente, que os 19.000 son xustos que van para asignación a funcionamento de grupos políticos, porque antes estaba incluído nese outro apartado. Entón, bueno, xa digo, agardemos non ter que traer ninguna máis hasta final de ano, pero, bueno, tampouco pasa nada, porque realmente é complexo acertar dun ano para outro nuns orzamentos. A minoración esta supón un porcentaxe moi pequeno respecto do inicialmente aprobado, do orzamento inicialmente aprobado. Sin máis, dolle turno de palabra aos grupos políticos. Alguna cousa, Elena? Sí, gracias. Sí. Vamos a ver, en canto as infraestructuras e camiños e tal, entendo que vai dirixido tamén a núcleos rurais. A ver, infraestructuras, ao mellor non hai tanta necesidade, pero sí de conservación e de reparación. Entón, rogaríamos que tiveran en conta que está aí tamén o núcleo rural e que necesita tamén. Eu, aí sí que podo, non sei exactamente as cantidades, pero agora mesmo estánse acometeuse unha obra que era con axuda do plan de cooperación provincial, unha partida económica que foi directamente aí, e despois agora mesmo estás acometendo o plan Camiños, que é o que ven a través da Xunta de Galiza. O que pasa é que aí é certo que esa é unha partida bianualizada, entón nós intentaremos que executen todo este ano, ainda que é verdade que despois non poden cobrar parte da execución hasta o ano que ven, porque a subvención da Xunta non chega hasta o ano que ven, pero en concreto esas dúas partidas son exclusivas para aí. Isto tamén vai en parte para reparacións, por exemplo, falábamos outro día do tema da cuberta de Mundiás, do local social, e tamén comentábamos outro día que en moitos casos o problema que estamos atopándonos, creo que non é do Concello de Allariz, sino que é xealizado é a capacidade de execución, porque as empresas hai que andalas collendo a lazo e veñeche tarde e arrastras. Estamos coa obra esta, por exemplo, a Senda Verde, que tamén a través dunha axuda cara ao mato. Estánse facendo distintas obras. Ás veces o problema tamén o trasladaba outro día, que en moitos casos o que nos atopamos é que as axudas saen cando saen, que normalmente cando saen está ben, porque a principios de ano. O problema é que cando nos las conceden é contra finais de ano, e despois cando executamos vamos moi xustiños de tempo, porque é complexo que as empresas se comprometan a facer algo con os plazos tan curtos, porque xa teñen a carga de traballo por encima do que dan feito. Non sei se hai alguna cuestión máis. Procedemos logo á votación deste segundo punto. Votos a favor? Por unanimidade. Moitas grazas. E pasamos ao terceiro punto, que sería delegación de competencias, vixilancia, control, denuncia e sanción na Garda Civil de Tráfico e na Xefatura Provincial de Tráfico Ourense. A aprobación se procede. Isto tamén o trasladamos outro día á Comisión por vía de urxencia.
E aí o tema é o seguinte, todos podemos observar que é certo, é absolutamente certo e evidente que a pesar de que entendemos que Allariz é un sitio cómodo para vivir, que as distancias son escasas, que con carácter xeral a capacidade dos aparcamentos que temos non se chega a cubrir nunca, porque o Salía de Castro é prácticamente inabordable que eso este cheo de coches de aparcamento, non? E despois temos todas as zonas perimetrais, pero estamos tendo un problema de tráfico incluso no propio casco, non? Aí vamos a tomar unha serie de medidas desde o Concello, entre elas, bueno, pues un sistema de cámaras para a zona de núcleo histórico, pero independientemente desto levamos xa un tempo solicitándolle a tráfico, neste caso a Garda Civil de Tráfico, que se fagan cargo cando non temos policía local da labor de inspección e sanción no que é a propia vila, non? Finalmente isto puido ser así, finalmente nos deron o ok, e a proposta que nos trasladan é que temos que facer esta aprobación en pleno para despois poder publicala no boletín oficial da provincia e que empece a operar. Bueno, entendemos que é unha solución transitoria, pero que é algo que evidentemente vai a favorecer moito pois que a regulación sobre todo do tema do aparcamento, máis que do tráfico do aparcamento, que é o que realmente é o que existe unha problemática. Xa digo que moitas veces non é dos que veñen a visitarnos que máis ou menos teñen claro que hai que aparcar non hai que aparcar, sino que é un problema máis ben dos veciños e veciñas que polo que sexa pois non teñen moi claro, e además que sempre son os mismos, hai que decirlo, que non acaban de entender onde non pode estacionarse, non? Tamén comentaba outro día que vamos a facer un esforzo para facer unha dotación importante aínda de máis plazas para momentos puntuais, como comentaba outro día o compañeiro do Partido Popular, como pode ser un Samaín, como, bueno, pois o Nadal que se nos achega aí, pero bueno, en calquera caso sí que somos conscientes e vamos a intentar paliar este problema, ainda que tamén é fundamental que a cidadanía se conciencie de que eles son parte da solución, porque senón o problema vai seguir estando aí e, bueno, e a partir de aí, pues, desgraciadamente sí que en algún momento hai que tomar medidas de carácter punitivo para que aquel que non quere entendelo, pues, o vaya entendendo. Sin máis, doolles tamén o uso da palabra. Bueno, respecto a isto, vamos, non estamos de acordo que ante a falta de efectivo da Policía Local, pois que sexa a Garda Civil de Tráfico que de alguma maneira poña un pouco de orden neste desorde que está correndo últimamente, pero entendemos que ten que ser algo puntual, vale? É dicir, hai que dotar a este Concello dunha Policía Local mínimamente, uns membros mínimos para que poda desarrollar o seu traballo, porque non só é a vila, é dicir, hai que dar unha volta por os núcleos rurais, por todos os núcleos de población, e que a xente se sinta de unha maneira, se sinta ben, e dicir, oye, en un momento dado tens que chamar a policía local, non hai servicio de policía local, non hai maneira de que se ás 4 da tarde unha persoa en calquera núcleo de población, incluso na vila, ten unha urxencia, non temos a quen chamar. É dicir, non hai ese servicio, entón creo que o Concello de Allariz, isto é unha medida provisional, é dicir, mentre non se arranxe o tema da Policía Local, pero sí que hai que dotar ao Concello dunha Policía Local que poda prestar un servicio aos cidadáns, simplemente. É dicir, estamos a favor desto, evidentemente, pero non é só a vila. É dicir, temos 91 núcleos de población, como dice vostede, temos 13 parroquias e hai que dar unha voltiña que os veciños se sintan un pouquiño protegidos por unha Policía Local que a súa labor de vigilancia, de prestar auxilio e de estar aí para cando se reclame a súa presencia por calquer tipo de urxencia. Vale? Ben, estaríamos de acordo tamén que se incrementase o número de policías, pero auxiliares, pero en todo caso, benvido sexa que estemos cobertos en orde de seguridade as 24 horas do día de luns a domingo. Vale, pois moitas gracias. Nada, eso xa temos falado alguna vez. Vamos a tratar de incrementar o número de policías locais. Tamén quero dicirles ese respecto que por a nosa poboación estaríamos no número de 3 policías locais, co cual é absolutamente inviable, tendo en conta que hai grandes cidades que teñen
centos de policías que non son capaces de cubrir os servizos. Aí temos unha eiva, e unha eiva que habrá que solucionar, pero non a nivel Allariz, desgraciadamente, sino a nivel xeral, Xunta de Galicia por medio de FEDAM, porque ahora mismo ca lei de cooperación de policías locais é moi complicado, especialmente para os concellos pequenos. Bueno, estamos vendo estes días que incluso para os grandes concellos ter unha policía local dunha forma efectiva, non? Nos saben que todos os policías locales que tiñamos aquí marcharon. O sea, pedir un traslado de posto porque poden facer, porque ao cabo de 2 anos de permanencia nun corpo poden perfectamente solicitar despois de 6 meses de formación, ademais que ten que asumir o Concello, marcharse a outro Concello, co cual, ao final, que acontece? Pois, lóxicamente, que dentro dunhas expectativas totalmente persoais que poden ter, lóxicamente, non ten por que ser. A lei de coordinación de policía lles permite marcharse a grandes cidades coas cuales en ningún caso vamos a poder competir a nivel económico e laboral, e de expectativas incluso de crecemento persoal normal, aquí non vamos a ter en ningún caso un inspector, non é algo factible. Entón, eso ao final acaba determinando moito o que a dinámica das policías locais, e vostedes, excepto casos moi contados, verán que prácticamente todos os corpos de policía local de Galicia falan de que están infradotados, de que non cumplen cas súas funcións, ao final xa é a triste realidade que xa digo que nós temos que abordar o que nos compete, pero vai máis alá, desde logo, do que nós podemos facer, intentar poñer un pouco de orde neste tema. Sin máis, agradecéndoles tamén que estén de acordo, e entendo que sí que vai ser unha medida que vai a axudar a isto. As competencias de seguridade cidadana en calquera caso son de Guardia Civil, non son competencia municipal. Vamos a dar paso a votar este terceiro punto. Votos a favor? Votase tamén por unanimidade, moitas grazas. Cuarto punto, dar conta de decretos 306 a 372, e despois están a súa disposición. E despois, quinto, vogos e preguntas. Non sei se hai alguna que queiran facer. Sí, vamos a ver. Isto é un robo. Parece que todo este verán aí detrás hai unha pista de fubito ou baloncesto detrás das casas baratas aí ao lado do convento. E todo verán estuvo aí eso con bastante desorden. Os veciños se queixaron todos de que non podían dormir, estaba eso hasta altas horas da mañá, pois rapaces xogando, berrando e facendo, cosas que fan os rapaces, pero como hai nadie para corregir ese tipo de actitudes, pois, é un pouco a ver se habría alguna maneira para intentar que eso se poda corregir de cara ao próximo verán. Eso por un lado. E logo unha pregunta, dicir, outro día no Congreso dos Diputados, 8 de outubro, se aprobou unha lei de mobilidade sostible, na cual en Allariz nos están a privar dunha parada de autobús a nivel nacional. Quería saber se vostedes que lles parece que incluso o seu diputado en Cortes que votar a favor desta supresión. Algún tema? Bueno, pois non me acordo como era, iso me satisface poder respostarlle a esta pregunta. Bueno, dúas cousas, vale? É que a segunda é boa. A segunda é boa. O tema de casas baratas sí que nos trasladaron en algún momento isto. A ver, é verdade que aí é complexo sempre o equilibrio entre que os rapaces xoguen, que eu prefiro que estén xugando e non facendo outras cousas. Pero boa eso tamén. Instaláronse unhos elementos, unhos cartaces, non sei se ten coñecemento, nese espazo para regular un pouco e que a xente efectivamente estuvera un pouco nesta idea de que non é convinte estar dando balonazos ás 2 da mañá nese entorno. Hasta onde eu sei, por agora, non volvín a ter queixas desde que se instalaron, non sei se instalaron a vostede, a min a verdade é que non me trasladaron, pero, si, os veciños nos momento viñan por aquí e non volveron, vale. E despois, no tema da inmobiliaria sostible, que era na que digo que me satisface a pregunta, é porque non sei, igual non son coñecedores, pero, por un lado,
Esta lei, cando saiu, efectivamente traía a supresión dunha parada en Allariz. Contra eso fixemos unhas alegacións, como éramos a parada, que además a fixen eu, con 2.600, me parece que era persoas... 3.000 e pico. Bueno, pero eran en dúas. Vale, eso, daquelas, simplemente con esa alegación, xa quedou o tema paralizado, vale? O sea, xa iba a lei, xa iba que esa parada non se evitaba, que era que viña de País Vasco, en concreto, me parece. E despois, a raíz dunha emenda do Bloque Nacionalista Galego en Madrid, fíxense vostedes que temos mentes un deputado, pero conseguiuse paralizar eso a nivel de toda Galiza, en dous sensos, ou ben directamente o Estado se comprometía a facelo, ou senón que iba a trasladar os fondos á Xunta de Galiza para que se mantiveran esas paradas a través de sistemas intermedios, non? O sea, que non parara o autobús principal, pero que houbera un sistema para transbordar a xente que estuvera nesa parada hasta a parada do autobús. Entón, eso xa digo que, bueno, que ao final semella que ter algún deputado do Bloque Nacionalista Galego en Madrid sirve para algo, e este é un caso concreto de eficacia. Entón, por eso digo que a pregunta está ben traída, porque, bueno, nos dá para lucimento, non? Nada, aí o outro problema que temos, e que tamén estamos intentando que a Xunta nos faga caso, é o tema do transporte xa non dependente do Ministerio, senón dependente da Consellería de Mobilidade, porque moitas veces, bueno, incluso se montou así un certo revuelo este ano en prensa por os problemas cos autobuses que proceden de Ourense, non? Que últimamente non teño tampouco recibido queixas nese senso, pero que incluso moitas veces a xente subía ao autobús, os de Allariz en concreto, e os facían baixar na primeira parada, no Parque de San Lázaro, porque tiña que ir xente para Xinzo e para Valencia, bueno, como os de Allariz están máis cerca, baixarvos, o cual eu incluso lle trasladei a empresa que eso xa era un tema de legalidade, porque con un tic na mau baixarte e volver a subir, pasa algo nesa parada e quen se fai cargo, non? E, bueno, isto aconteceu ademais, fixose moi público, porque acontecerá con os rapaces malienses, dos que están aquí, que fora, bueno, un tema así bastante escabroso, vamos de chamar, e que agardamos que nunca se volva a suceder. Entón, bueno, ahora mismo temos esa loita máis polo tema do noso sistema de transporte con Ourense, que antes era moitísimo mellor, eso foi minorándose, e entendemos que por as características da poboación de Allariz, además con moita xente nova, que non dispón de vehículo, pero que sí que ten a necesidade de baixar a cidade, pois lógico sería que mellorar ese transporte e cando menos non permitir que se deteriorara, que Monbus mantuvera o servicio como mínimo como ten que manter. Nada máis, se non hai máis asuntos que tratar. Perdón, adiante, por favor. Unha cuestión de iluminación. Antes falou do acceso que se fai a través da sala de Santa Mariña, o acceso ao mato. Xa fai tempo, hai dúas luminarias que fallan, que non están dando luz. As últimas, indo de Allariz cara ao mato, xusto antes da rotonda, que son precisamente as máis necesarias, porque están a zona máis revirada, e son as máis necesarias e están sen dar luz. Entón, temos os puntos de luz, debe ser repoñer o antes posible, pero que fai tempo que faltan. Xusto pasando a rotonda tamén hai algunha máis que tamén falta, No, a ver, coñezo o tema, porque además esta semana tuvemos unha unión coa veciñanza no mato, e unhas cousas que surdiu eso, e máis, as dúas anteriores hai que facerlle unha limpeza, un rameo, porque teñen as ramas metidas nelas, se dan conta, e tamén impiden o aproveitamento. As dúas últimas que hai, que están accesas según se vai de Allariz cara ao mato. É certo isto que nos traslada, e outro día nos pedían incluso encender unha. Aí o problema é que non é poñer a lámpara, é que aí houve un roubo fai anos de cable. Entón, o problema é que non é tan sinxelo, que eso xa, de feito, xa se os servizos eléctricos, de mirar como poder atallar ese problema, pero o problema é que o cable foi ripado por parte dunhos cacos e toda aquela zona quedouse sin cable nesas farolas todas que vostede di. Entón, está en estudio como poder dar esa solución, pero, bueno, non é algo tan sinxelo como cambiar unha bombilla, é algo máis complicado. O que pasa é que, curiosamente, por lo menos as dúas últimas de Equipalí, sobre todo a da esquerda,
son as máis necesarias porque non lo trasladaban esta semana os veciños, xa lle digo, e non onte que houve aquí un acto do delegado do goberno e do subdelegado do goberno, incluso incidimos en algo que xa trasladamos anteriormente, que é ver que solución de permeabilidade podemos ter nesa rotonda, dendo que o tránsito a Allariz desta senda que se está a cometer agora mesmo, tamén hai para ter un pouco de forza, tiñamos que ter a cometida a senda, pois non dicen, bueno, moi ben, que ti nos pidas a permeabilidade, pero se non tes ti o teu camiño trazado na tua propia estrada é máis complicado, pero onte ainda... Vai parar onde está? A senda vai parar? Si, a alcaldesa máis xeulle trasladamos, porque aí xa empezamos na zona de expropiación da propia nacional. Entón temos que chegar a un acordo con eles de como dar esa solución de permeabilidade. Onte estuvemos co xefe de estradas aquí de Ourense, máis co delegado e co subdelegado, bueno, o delegado non, co subdelegado, realmente foi o que lle trasladamos esta problemática para ver que solución de permeabilidade podemos ter aí. Entrando ahora en o tema, tamén pasa algo parecido, é dicir, estáse traballando en a senda en a parte, digamos, máis próxima a Allariz, e a parte que está máis próxima a rotonda é a que falta, que é a que máis inseguridade ofrece, porque, digamos, as cunetas son máis estreitas. Entonces... E están, se se fixan, que a vionda esta que do Ministerio, pero claro, que o problema é que aí xa non vale que demos nos unha solución, ten que ser unha solución co propio Ministerio, porque nesa zona nos nin podemos traballar. Entón, convén, abundando no mesmo, buscar a solución cuanto antes, porque ese é un tema de seguridade, e os temas de seguridade creo que hai que darlle prioridade total. Entón, hai que darlle solución a todo o treito que falta, e tamén o paso a través da rotonda, que non será sinxelo, pero que hai que buscar unha solución, porque, para que podan vir con seguridade toda a xente que ven desde o mato e que veñan... Neso estamos, porque xa insisto en que incluso onte lle pudemos trasladar xa non por escrito, que xa estaba, sino directamente ao subdelegado e ao xefe de estradas, ver que solución podemos optar aí, porque, todos sabemos que para un cruce nunha nacional é complexo, agora mesmo o Ministerio, e non o trasladaban onte, está totalmente en contra de facer pasos elevados, porque además despois nos decía unha cousa, e que os estudios din que a xente despois non usa o paso elevado, sino que sigue cruzando por abaixo. Entón, para que facemos o paso elevado se a xente vai seguir cruzando por donde non debe, non? Entón, que eso que non está sendo... Hai que buscar unha solución a nivel. Non está sendo operativo, un paso soterrado económicamente non o vai executar. Entón, falábamos eso da posibilidade de, incluso, e eso que en Allariz xa saben que dos semáforos temos así un pouco de benxeira, pero mirar algunha solución dese tipo, e quedaron eles de estudialo e trasladárnoslo para ver ese tramo final e o propio cruce como habilitar. Completando de antes, para rematar o sistema de iluminación a LED do municipio, que lugares quedan para rematar o cambio de sistema, porque hai efectivamente farolas das convencionais, para entendernos, que siguen aí e que sería necesario cambiar a LED. Eso amortízase enseguida, como ben sabe, porque o costo de consumo diminúe considerablemente. Aí vou a tirar un pouco contra o Estado, porque aí había unhas líneas moi interesantes por parte do IDAI, que nos acollimos a elas nese momento, pero despois esas líneas pecharon o grifo, e además pecharon un xeito curioso, porque agora danche un préstamo. Danche un préstamo, pero tens que devolvelo, co cual, ao final, estánse facendo, e todos os anos, este ano nos orzamentos iban partidas para ir pouco a pouco acometendo isto, porque tamén entendemos o que vostede dice, pero é moi complicado, porque nós estábamos, eu creo que non está o concelleiro agora para axudarme, pero creo que era en torno a 3.000 e pico puntos de luz neste concello, entón, é unha cantidade importante, máis da mitade xa están cambiados, próximamente vais a acometer tamén o parque empresarial de Chorente, a parte máis antigua, eso tamén se vai a cometer, pero xa digo, temos que ir pouco a pouco, e non se sair algunha línea de subvencións que nos permitira meternos de cabeza. Estamos facendo tamén en todas as instalacións municipais, e estánse implementando sistemas de aforro enerxético en todas elas, ben vía aerotermia, vía instalación de placas solares. En eso a verdade que creo que estamos facendo un traballo importante, en moitos casos tamén é certo, coa colaboración de outras administracións que a través dos fondos Next Generation, sobre todo, sí que están dotando bastantes fondos para ele. Dos rogos máis, ter rogo que se teña un pouco máis de sensibilidade cos núcleos rurais. Últimamente estánse asfaltando
viais internos nos núcleos rurais, o cual a min pareceme prácticamente unha aberración, é dicir, é normal que se faga asfalto nas comunicacións entre núcleos e dos núcleos que habila, pero dentro dos núcleos débese desterrar o uso do asfalto. Mais, sobre todo, en aqueles que xa hai formigón e que se cambia de formigón a asfalto. É dicir, hai que tratar de utilizar formigón, todos os casos que sea posible, en o seu caso, combinado con adoquín, granito, das maneiras que sea, pero non utilizar asfalto dentro dos núcleos. Como ben sabe, o formigón intégrase moito mellor nos núcleos que o asfalto, porque o asfalto é, digamos, o último recurso, é para comunicacións entre núcleos, pero non dentro do núcleo. Entón, ese é un rogo con carácter xeral. E outro rogo é que dentro do posible que cada vez máis utilicemos o aglomerado en quente, porque, a ver, hai municipios con moito menos orzamento que Allariz que o están facendo de forma sistemática, en Allariz non. Entonces, creo que a veces é preferible facer menos e que nos quede con unha duración maior que facer máis e que nos quede gravilla por anos, aí restos por anos. Creo que debemos retomar tamén eso, se outros concellos con moito menos orzamento que Allariz e con unha diversidade de poboación similar a Allariz o poden facer e o están facendo, creo que Allariz tamén se debe de facer. Bueno, tomamos nota dos rogos, eu hasta evidentemente comparto o tema do formigonado, das zonas interiores e o do aglomerado, que é imposible non compartilo, só hai un pequeno problema, e a parte económica, vostede sabe, e que ao final nós temos 92 núcleos, unha rede inmensa de camiños que para unir eses 92 núcleos, e lóxicamente, cando empezan a aparecer baches, pois hai que botar mão. É certo que a provincia de Ourense, pero digo con carácter xeral todos os concellos, creo que somos os últimos que usamos o sistema do riego, vale? Na provincia de Pontevedra e na provincia de Coruña non, pero aí vamos ao fondo da cuestión, que é o tema orzamentario, que a diferencia económica é moita entre un sistema e outro, todos entendemos que a duración é moita, pero claro, cando te apremian porque os buratos están aí, pois hai que acometelos, non vale deixalos para o ano que ven, non? E a partir de aí, é que fíxense que hasta en eso a Diputación Provincial de Ourense ten parte da súa rede en sistema de doble riego, porque non é posible acometelo cos orzamentos dos que dispoñemos na provincia de Ourense. Nos, o gallá, máis pronto que tarde, se cambia o sistema de financiamento municipal. É verdade que ao mellor hai concellos que teñen menos orzamento e deciden simplemente aplicalo a asfaltado. Nos aquí que temos moitísimas outras actividades que son o que ao final dinamiza o Concello de Allariz, o que fai, entendemos que a xente queira vivir a Allariz e seguramente non a outros sitios que está moi ben asfaltado, porque se fora unha cuestión de asfalto o mellor xa estaba todo estudiado e con asfaltar calquer concello da provincia pois xa tiña eso un crecemento poboacional directo, pero claro, o resto das eu explico aos veciños ás veces, non teño ningún problema de explicarlo, que nós tomamos determinacións e eles están no seu dereito cando decidan cambiar a aqueles que xestionamos o concello, é a suerte que hai nesta empresa, entre comillas, non? Pero, claro, nós temos algunhas cousas claras, e é que non podemos deixar que o dinamismo que ten Allariz decalla por non seguir facendo esas inversións. Por exemplo, en temas como o Festival de Xardís, ou temas como todas as actividades que se montaron este fin de semana, ou que se vai montar este mismo fin de semana que temos a Feira do Outono, ou que se vai montar cara ao Nadal, porque é o que nos fai diferentes, e o que fai que Allariz siga pulando cara arriba, nesa capacidade de dinamización económica. Xa digo, se fora cuestión de asfaltado, seguramente sería moito máis sinxelo e non habería tantos problemas na provincia para conseguir fixar poboación. Pero, bueno, estudiarémolo e naquelo que sexa posible, por suposto que o acometeremos porque estamos de acordo, nada máis. Se non hai máis asuntos, damos por pechada a sesión ás 3:10, agradecendo a súa presencia e a todos aqueles que nos... Nada máis, moitas gracias.